As familias da Pobra que precisen conciliar durante as vacacións de Nadal dispoñen dunha ampla oferta en horario de mañá e tarde. Polas mañás desenvolverase o obradoiro de conciliación no CEP Salustiano Reieiras en horario de 9 a 2, cun prezo de 30 euros. As familias que o precisen terán a opción de ampliar con servizos de madruga e comedor. Estes obradoiros van a ser realizados igual que anos anteriores no Centro Salustiano Reieiras, e van a contar con algunhas sorpresas para que os nenos e nenas estén entretidos e o pasen moi ben nestas festas. Pola tarde, entre o 22 de decembro e o 4 de xaneiro, habilitarase o espazo de coidados. Será gratuito, aínda que é preciso realizar inscripción previa a través do Departamento de Igualdade. Xa en horario de tarde temos a disposición das familias que o precisen o espazo de coidados do Nadal, que vai dende o 22 de decembro ata o 4 de xaneiro e terá un horario de 4 dende as 4 da tarde ata as 8 da tarde. Estes obradoiros están financiados polo Ministerio de Igualdade no marco do Plan Corresponsables.